presentar o informe sobre o estado da pobreza en Galicia do ano 2024. E precisamente a pobreza é un tema central abordado na institución da Valedora do Pobo. Gostaríame traer unha reflexión feita por o pai Joseph Brevinsky, falando da pobreza, cando di: os máis pobres, dinos a miúdo, non é ter fame, non é saber ler, nin siquera é non ter traballo. A peor desdicha do home, a peor das desdichas, é saberse contado como un ninguén. O momento mesmo, os teus sufrimentos son ignorados. O peor é o desprezo dos teus concidadáns, porque é o desprezo o que che ten a marxe de todo o dereito, o que fai que o mundo desdeñe o que ti vives e o que che impide ser recoñecido como alguén digno e capaz de responsabilidades. A desgraza máis grande da pobreza extrema é a de ser como un morto en vida ao longo de toda a existencia. Isto é así porque a pobreza, en particular a extrema, é unha combinación da escasez de ingresos, a falta de desenvolvemento humano, exclusión social que se alimenta con prexuízos cara as persoas pobres que arrincan desde as orixes da civilización occidental. Xa no século XIX, verdade, cando a xente alegrábase con ese ideario de liberdade, liberdade para todos e igualdade, traía consigo mismo tamén a perpetuación dos estereotipos contra as persoas pobres, porque entendíase que en situación de liberdade e de igualdade o que non saía, o que non triunfaba era porque non quería, salvo situacións extremas. Por eso, para acreditar ter un mínimo dereito a unha axuda, se pasaba por acreditar unha situación de miseria extrema, non? A situación dos pobres tamén está no refraneiro popular, tamén dá boa conta da situación na que se atopa a sociedade respecto das persoas que están en situación de vulnerabilidade, de exclusión, de pobreza extrema, non? Cando din: o pobre acha pechadas todas as portas, o rico todas abertas. O pobre non ten autoridade, aínda que diga a verdade. O pobre vai ao concello, non vai ao concello, nin admítese o seu consello. O pobre non ten amigo. Esta situación, decimos que ven xa desde antes da época romana, pero hoxe en día, cas TICs, cas novas tecnoloxías, os discursos de odio hacia as persoas en situación de exclusión, hacia a pobreza, oculto baixo a invisibilidade desas opinións, non está contribuindo a mellorar a situación. E, por lo tanto, preciso, e xa concluo, xa pecho isto, dicindo que é preciso o enfoque de dereitos humanos tamén na situación da pobreza. Por as consecuencias da pobreza sobre as persoas que padecen a pobreza, en particular extrema, exixe ser examinada con un enfoque de dereitos humanos, e que toda a elaboración xurídica sobre os dereitos humanos perde consistencia cando se confronta coa realidade de centenares de millóns de persoas pobres e excluídas que ignoran mesmo que teñen dereitos inherentes á súa dignidade. Eles, as persoas en situación de vulnerabilidade e de pobreza, teñen tamén dereito a ser oídas, a ser escoitadas. E por iso ten tanta relevancia o acto que nos trae hoxe aquí e que continúa con a intervención de Ana Pardo, presidenta de APN Galicia. Moitas gracias tamén aos medios de comunicación, aos representantes dos grupos parlamentarios, ás persoas do terceiro sector, da sociedade civil, por estar hoxe aquí.
Bueno, bos días a todas e todos e benvidos a este acto con motivo do Día Internacional para a Erradicación da Pobreza. Vou a comenzar, como remataba a valedora, pois dándovos as grazas a todos os que estáis aquí hoxe presentes, aos representantes dos grupos parlamentarios, aos representantes das entidades membros de APN Galicia, representantes das plataformas de acción social, como é a Plataforma da Infancia, e o resto da economía social, Cegasal, AEGA, Espazo COP e Foro da Economía Social de Galicia. Tamén agradecerlle a presenza hoxe aquí a decana do Colexio de Psicoloxía, realmente con todos e todas vos, aunamos cada vez máis esforzos e tecemos redes máis sólidas, que son clave fundamental do futuro das persoas en situación de vulnerabilidade. Tamén agradecervos a presenza aquí a todos os medios que estades, pero sobre todo queremos agradecer especialmente a Valedora do Pobo e a todo o seu equipo, porque un ano máis nos abres a porta da tua casa, porque sempre é unha figura disponible e que está en constante apoio para as persoas que ven cada día vulnerados os seus dereitos. Creo que son diversos os espazos de colaboración que vimos mantendo ao longo dos últimos anos, a presentación deste informe que nos trae hoxe aquí, a exposición de emerxencia en materia de vivenda ou o apoio e a participación na defensa dos dereitos dos nosos maiores. Pero, sen dúbida, eu creo que hai algo que é fundamental dos espacios que se suelen generar desde aquí, que é favorecer e fomentar os espacios de participación das persoas participantes, das persoas que están en situación de pobreza ou exclusión, que loitan con rigor e con esforzo polas súas demandas en temas como son a exclusión residencial, o chabolismo e a infravivenda e a porofobia bancaria e financiera. Hoxe estamos aquí para presentar o 14º informe sobre o estado de pobreza en Galicia 2024, facendo un exhaustivo análise da última información disponible. Esta información nos permite coñecer con detalle o impacto da pandemia, da inflación, do crecemento dos prezos da enerxía, da emerxencia no acceso á vivenda ou mesmo do aumento do discurso do odio ás persoas cos que traballamos dentro das nosas entidades no noso día a día. Pero tamén do impacto efectivo das medidas que se implementaron tanto polo Goberno Central como pola Xunta de Galicia, como por moitos dos concellos e entidades do terceiro sector. De igual xeito, a través destes datos que recolleron os criterios de Eurostat e do Instituto Nacional de Estadística para avaliar o cumprimento dos compromisos da Xenda 2030, a subida polo Estado español e pola nosa comunidade autónoma, en especial o de reducción de pobreza. Permítenos tamén avanzar no cumprimento da 11ª meta do Plan Estratégico de Galicia 2022-2030 da Xunta de Galicia, na que se agarda que no 2030 se reduza a tasa de risco de pobreza e exclusión social ata o 14%. Isto supón unha diminución de 150.000 persoas. E por último, pero non menos importante, é que grazas a todo o que pudemos aprender nestes últimos anos, que como podemos ver non foron sinxelos, temos claro camiño para reducir a pobreza e a exclusión social. Son necesarios orzamentos ambiciosos e o esforzo compartido entre o Goberno Central, a Xunta de Galicia, os concellos e o terceiro sector. Temos motivos para un certo optimismo, tras anos de incidencia denunciando emerxencia no acceso a unha vivenda digna e accesible como un dos factores máis importantes do empobrecemento da poboación galega. Este tema e a súa gravidade creemos que forma parte, por fin, das axendas políticas e das prioridades das diferentes administracións, dende logo da Administración Central e da Xunta de Galicia e cada vez vai sendo máis presente nos concellos. Non podemos esquecernos da implicación para que isto sexa así da Valedora do Pobo e de moitos dos medios de comunicación que hoxe aquí nos acompañades. Agora, queda comprobar canto de ambiciosas van a ser estas medidas e o éxito das mesmas para chegar ás persoas en situación de pobreza ou exclusión social. Aproveito para convidarvos a todas e todos os que estades hoxe aquí presentes á presentación do 8º informe Asegurando unha vivenda digna, axeitada e accesible que se levará a cabo o vindeiro 8 de novembro na EGAF. Sin máis, deixolle a palabra ao director de APN Galicia para que poda facer unha presentación técnica dos principais datos do informe que xa tedes a vosa disposición. Grazas. Bueno, pois bo día a todas e a todos. Estaba mirando que tiña aquí antes o teclado para pasar as diapositivas, pero non está o teclado. Aí está. Bueno, pois o dito, moitas gracias pola asistencia e polas palabras. A miña idea é facer unha presentación breve, o máis breve posible, o que é algo difícil. O ano pasado me pillou o toro e este ano que é máis complexo o informe, que gracias a que a mostra é máis ampla e, por tanto, nos permite facer a nivel estatal e a nivel galego pois máis conclusións, máis investigación sobre o que podíamos facer. Bueno, pois vou intentar facer o máis áxil posible, destacando só que eles
apartados principales que creemos que son importantes. Para non deixalo para o final con presas, si creo obrigado, é dicir, este é un traballo en equipo, evidentemente, por lo tanto é un equipo de APN España, pero tamén, sobre todo aquí, un equipo en Galicia de profesionais que teño a honra de traballar, con Sara Bella, con Adrián Álvarez, con Raquel López e con Nerea Rivero, que é a coordinadora deste informe. Así que, dito isto e os agradecementos, bueno, pois, comento, xa sabemos o que é o estudio AROPE, é dicir, isto, o autor, máis ou menos xa non fai falta explicarlo. Brevemente, o AROPE é un indicador europeo que nos permite calcular en toda Europa o número de personas en situación ou risco de pobreza ou exclusión social. E está formado por 3 indicadores. Risco de pobreza, vale? Por lo tanto, personas que viven, no caso de un fogar dunha persona con menos de 915 euros ao mes, ou 10.989, ao mes, sí, ou no caso de ser 1932 se son 2 adultos e 2 menores. Este é o dato de pobreza. Logo falamos de baixa intensidade laboral no fogar, é dicir, aqueles fogares nos que se traballa menos do 20% da xornada laboral, por tanto, 40 horas semanais, nun fogar no que se traballa menos de 8 horas entre todos os membros da familia. E, finalmente, un indicador que non mide pobreza, e isto é importante porque é unha das novedades que imos a falar do informe, que non mide pobreza, senón algo máis complexo de medir, a exclusión social, as dificultades para cos ingresos que se teñen, se son suficientes ou non para manter unha vida digna ou soportar unha serie de gastos, unha serie de 13 indicadores, factores de exclusión social. Da suma desos 3 componentes, bueno, pois é como temos o indicador AROPE. Dito isto, é dicir, se o ano pasado decíamos que os indicadores, o dato de indicador era positivo, pero que non queríamos caer no triunfalismo porque veíamos nevoreiros no horizonte, é dicir, nubarróns no horizonte, é dicir, este ano, pois non podemos ocultar, os datos empeoran, e a última información disponible que temos empeora por razóns obxectivas e tamén empeora por razóns metodolóxicas. A renda media aumentou no Estado español de xeito notable, en Galicia algo menos, por lo tanto, eso explica algúns condicionantes, e ainda así tamén temos algún factor. Vou a procurar non utilizar a palabra optimismo, a palabra... Temos tendencia, cos que utilizamos datos, a olvidarnos de que tras desta hai personas, e xa como algunha vez personas en vulnerabilidade de recoñeceron, é dicir, falas moito de números e de que cousas que son ilusionantes, de realmente pasar da pobreza severa a pobreza relativa non é algo... Vale, nos permite albiscar algo de certo optimismo, é dicir, pero quero utilizar con moito respeto estas palabras para respetar sobre todo a como viven as persoas nesa situación. Dito isto, bueno, pues estamos falando de que o número de persoas en situación ou risco de pobreza e exclusión social aumentou no ano pasado, estamos falando de 2023, por tanto, da renda 2022, en case 50.000 persoas, hasta o 25,5% da poboación. E este é un dato que non podemos ocultar, especialmente nos indicadores de pobreza e de carencia material severa. Non así no de baixa intensidade laboral, é dicir, o emprego se demostra que é necesario, pero nunca suficiente para sair da pobreza, que é unha constante, unha norma, non se comprobase este ano. Bueno, pois os indicadores de pobreza e de carencia aumentan, pero non así o de baixa intensidade laboral que baixa. Vale? Pero o resultado é, bueno, pois este aumento, ¿no? Que nos ainda estamos mellor que a media nacional, que o dato nacional, pero sí aumenta. Co cal, bueno, pues nos di, estamos aínda lonxe de cumplir os requisitos do compromisos da Xunta de Galicia, non digamos do Estado español, coa Senda 2030, e en caso de Galicia, que comentaba a Presidenta sobre a Estrategia 2022-2030. Si entramos un pouco no detalle dos datos, nos que podemos analizar con fiabilidade cos datos da enquisa. Nos encantaría poderlle dar datos por formación, por población empregada, pero esa podemos dar a nivel estatal. Non nos dan suficiente número de datos de enquisa de fiabilidade, de errores, para poderlles dar datos a nivel galego desto. Temos que recurrir a outras fontes. Do que sí podemos decir, bueno, pues, si decimos que a pobreza aumenta especialmente, e isto é obrigado a destacar no caso das mulleres. Bueno, pues aumenta e hasta un nivel importante. Vemos que a pobreza no ámbito das mulleres aumentou en casi 2,4
puntos, do 25 ao 27,4, e a dos homes aumentou do 22 ao 23,5, 1,3. Isto ocurre tamén en carencia material severa, non ocurre tanto en intensidade laboral, donde mellora o emprego das mulleres, o que non podemos valorar e o que percibimos, evidentemente, isto non mide a calidade deste emprego. Isto mide cantos atoparon ese emprego como mínimo de 8 horas a semana entre todos os que viven nun fogar. Pero non fala da precariedade, non fala da diferencia de salarios, da fenda de xénero, pero sí, isto creemos que é importante destacalo. E destacalo sobre todo porque este indicador tira para baixo, é dicir, entendámonos, é dicir, tal e como mide o INE a pobreza, mira a pobreza no fogar, por lo tanto non distingue no caso de fogares como home e muller ou dúas persoas, dous adultos, non calcula a pobreza de fogar da muller, si o calcula nos casos de aqueles fogares encabezados por mulleres. Estamos falando de viudas, no caso de población maior de 65 anos, coas súas pensións, que logo veremos que hai algún detalle positivo nese aspecto, e estamos falando, de novo, como estes anos xa con urxencia e con emerxencia, da situación das familias monoparentais, aquelas na que un adulto, no 80% dos casos unha muller, cuida sola dos seus fillos, e que estamos falando dunha taxa de pobreza cercana ao 52% en todo o Estado. 3 puntos máis que o ano pasado. O das familias monoparentais si é un titular que temos que sacar si ou si este ano e con moita máis emerxencia. Ademais, porque explica en gran parte a seguinte diapositiva de por que a población menor, os nenos, nenas e adolescentes dentro dos tramos de pobreza é onde máis aumenta. En gran parte se explica polas familias monoparentais, as 42.000 familias monoparentais que se estima aí en Galicia. A maioría son nenos, o 53% están en pobreza, o indicador mide sobre todo prima esas familias, con lo cual, bueno, pues entendemos o dato. Despois, pues aumentan en diferente medida, tanto a población de 18 a 64 anos, e aumenta o tramo de pobreza tamén entre maiores de 65. Saben que só explicamos noutras, que o efecto das pensións, pues, permite comportarse moi ben en situacións de crise, cando todos os demais nos empobrecemos, pois as pensións afinalen generalmente, pero si manteñen o seu nivel adquisitivo, co cual, bueno, é un efecto estadístico que máis emporamos, outros manténse. Ocurre ao revés, cando estamos falando de crecimentos da renda media o ano pasado, cercanos ao 9,5% en España e 2 puntos menos en Galicia. Todos os demais, entre comillas, melloramos, con lo cual, bueno, pues aumenta a pobreza tamén entre persoas maiores. Con outros factores que vamos obtendo, é dicir, que xa confirmamos de anos anteriores. E este é un titular que quizáis é moi forte, pero temos que decirlo, en España e en Galicia, ter un neno, unha nena, ter un fillo ou unha filla é un factor de empobrecemento da familia. Todos os indicadores a nivel estatal e a nivel galego pues, inciden na diferencia, no caso de Galicia, pues, casi 3 puntos no caso dunha familia que teña fillos ou que non teña fillos. Bueno, pues esta é unha das claves tamén, co cal é unha das que nos fai dubidar moitas veces dese mensaxe político de que os nenos e as nenas son o noso futuro. Bueno, estes mensaxes tan positivos, non? A pobreza infantil, bueno, pues sigue sendo unha constante que parece que non é quen de poder afrontar. Na pobreza relativa se comporta dos 3 componentes do AROPE, pobreza relativa non me paro moito porque se comporta prácticamente igual que o indicador, por tanto aumentan o número de persoas en pobreza en Galicia, coas mesmas variacións en xénero, en nenos, nenas, é dicir, que lles comentaba anteriormente. Si é importante pararnos un momento, porque é un dato que nos sorprende e que para relativamente optimismo, que é o dato de pobreza severa. Persoas en pobreza severa son aquelas que están por debaixo do 40% da mediana da renda. Estamos falando de un fogar dunha persona que percibe menos de 611 euros ao mes, ou se son 2 adultos e 2 nenos, 1.283 euros mes. Bueno, pois aí falamos que en Galicia hai un 7% de persoas en pobreza severa, 189.000 persoas. Sin embargo, nos sorprende, nos esperábamos, este dato non sale na primeira presentación de datos do INE, temos que explotar a mostra, teñen que facer o nivel e elaborar o dato para calcularlo. É dicir, nos esperábamos que aumentara, se a pobreza relativa aumenta tanto, esperábamos que a pobreza severa aumentara na mesma. Realmente en Galicia prácticamente se mantén, do 6,8 ao 7. É dicir, aquí creemos que hai
un impacto de que se fixera mal e mal coordinado e con tal, pero impacto, por exemplo, de ingreso mínimo vital, de medidas específicas da Xunta de Galicia, por exemplo, algo que xa valoramos noutros informes, manter a risga durante a pandemia, na pospandemia, e seguila mantendo, na que se está reducindo quizás demasiado rápido, pero seguila mantendo é un indicador claro, bueno, que se sigue polas persoas en pobreza. Se iso unimos tamén pensións máis baixas que se subiron e tal, bueno, é un dato, vemos que se traslada a pobreza da pobreza severa a pobreza relativa. E isto pode doer a moitas persoas que o escoiten e quero dicilo con moito cuidado, decir, pois a que estou dicindo melloran, entón de estar na pobreza máis severa, algo melloran. Bueno, o certo que isto ocurre, e o vemos que o tramo aumenta dun, e creo que é importante resaltarlo. Ten que ver tamén isto, bueno, pois como aumenta no dato das pensións. Este é un dato que se leu cando presentaron o informe estatal, que se leu moito en medios. Galicia sigue sendo, bueno, pois a comunidade autónoma na que con dos maiores niveles de pensións e nas cuales case un 48% recibe unha pensión por debaixo do limiar de pobreza. Ollo, e isto é importante, decir, pensións por debaixo do limiar de pobreza non significan que estas persoas sexan pobres, porque moitas teñen outros ingresos, alugueiros, pensións complementarias, planes de pensión. Non, estamos dicindo simplemente falando do volumen do importe das pensións que estén por debaixo do limiar de pobreza. Bueno, e aí temos un relativo mellora tamén no caso das pensións máis baixas, no caso de pobreza severa, onde hai tamén unha lixeira mellora. Se teñen en conta a subida da renda do ano pasado, do 2022 a 2023, e o que subiu nos últimos anos, bueno, pois é tamén un dato que parece que sí que as medidas específicas de apoio ás rentas, ás pensións máis baixas, algo están facendo. En especial as de viudedade, vemos moi lixeiro, pero non empeora, senón que mellora 2-3 centésimas, é dicir, o dato desta situación, cando si fora a lógica do resto do indicador deberían tamén aumentar. Bueno, pois así, persoas maiores e viudas é un indicador. E este ano calculamos algo que teñamos moitas ganas de facer desde hai tempo, é dicir, sobre todo para responder a certo discurso de odio, hai moitas facetas no discurso de odio que, por desgracia, nos estamos enfrentando as entidades e as persoas en pobreza especialmente. Un deles é intentar confrontar a persoas maiores e as súas pensións con mozas como se foran os elementos ocultos. Bueno, pois aí calculamos, e a nivel estatal, canto disminuye a pobreza das persoas maiores de 65 anos grazas ás pensións, aos ingresos das persoas maiores de 65. Bueno, e nos sale un dato que a mí por lo menos me sorprendeu moitísimo. Pois en Galicia o 8,8% son os puntos que reduce a pobreza nas persoas maiores de 65 anos grazas ás pensións dos maiores. 175.000 persoas evitan que caigan na pobreza grazas ás pensións dos maiores. De novo, ninguna valoración, porque ao final bastante dereito teñen a gastar a súa pensión no que queren e non, evidentemente, a gastar nos seus fillos porque teñen necesidade ou nos seus netas ou netos. Pero certo é que este dato non se queda só aí, é dicir, algo temos que agradecerlle bastante ese papel que lle agradecimos na pandemia, que lle agradecimos sempre noutros, pero ahora, polo menos, temos datos que así o demostran. Sobre a baixa intensidade do fogar, xa o comentamos, é dicir, o que é o único dato, un dos datos, hai máis datos que melloran, que os comentaremos nos 2 minutos que me quedan, pero a baixa intensidade no fogar é un deles, especialmente mulleres, pero como dixemos, non mide a precariedade ni a calidade de desemprego, pero certo é que este é un dato especialmente bo en Galicia. As políticas de emprego, especialmente aqueles programas que se fan con nosas entidades de persoas en situación de vulnerabilidade, que son procesos integrais, bueno, pois van tendo, se nota tamén nos datos como van tendo bo resultado. E o último indicador é privación material e social severa, que mide un indicador que mide, que aumenta, que ven que aumenta do 6,3 ao 8,2%, e que supón que 230.000 persoas estén nesta situación. É un indicador que mide, pois, non o leen desde aquí, pero retrasos no pago relacionados coa vivenda, poderse permitir manter a vivenda a unha temperatura aceitada, poder asumir un gasto imprevisto de 800 euros, un coche, sustituir as roupas estragadas, é dicir, 13 indicadores que intentan medir en que as dificultades para poder permitir ese gasto independentemente
dos ingresos que se teñan. E aí temos tamén outra sorpresa que víamos sospeitando o ano pasado e que non o podíamos hasta este ano valorar. E é que, basicamente, neste indicador, a mitade desas 230.000 personas, o 55,2, alrededor de 122.000, son personas que teñen carencias materiales severas, pero non están na pobreza. E este é un dato extraordinariamente importante para nós, porque é algo que detectamos no día a día, aquelas personas que aínda sin son gran parte das nosas traballadoras de entidades que están cobrando salarios de 1.000, 1.100 euros, pero que teñen que asumir alugueiros de 550, 600 euros. Estas cousas que percibimos de personas que non están en pobreza están un pouco por encima, pero que non lles chega para asumir este indicador. Suma aquelas son 13 indicadores cando non poden cumplir 9 destes 13. Pois hai eso, un mínimo de 122.000 personas, non son clase media baixa, é dicir, cercanas por encima do limiar da pobreza, pero que non poden asumir isto, co cal temos aí un risco de empobrecemento crecente no futuro e que merece ser estudiado. Hai varios apartados desta enquisa que dicimos no informe que convidamos e estamos intentando crear un grupo de traballo con investigadoras e investigadores das universidades, co IGE tamén, é dicir, hai... O citamos, non nos sabemos explicar, pero sí convidamos a investigación e convidamos a implicarse a que fai falta un tecido neste sentido. Solo cito un indicador dos 13, non pode permitirse comida carne, polo ou peixe todos os días, que temos efecto da 14,9 na época da pandemia e anterior á pandemia do 2,1 baixou notablemente, sobre todo en medidas, por exemplo, a tarxeta básica ou medidas de loita contra a emerxencia que houve. E logo houve un repunte 4,1 a 4,5. Siguen sendo ainda datos e a tendencia a solucionar solucións de emerxencia importante. E remato con dous últimos datos e titulares. Un bo, a desigualdade en Galicia, a comunidade autónoma donde máis disminuiu no último ano e sigue vendo aí a senda descendente co ámbito estatal, é dicir, non tanto por diferencias entre os máis ricos e os máis pobres, pero sí nas clases medias, é dicir, as medidas, emprego e tal, están favorecendo unha disminución realmente notable tamén da tasa de desigualdade na nosa comunidade, inda que a impresión será a contraria, non? E además o vemos no análisis por deciles, no informe, analizamos como aí si vemos esta que nas deciles intermedios melloran, as clases medias son tal unha certa mellora, desde logo moito mellor que no conxunto do Estado, digo tamén para dar algunha información positiva. E por último, dous aspectos, un que medimos este ano especificamente, pero que é tamén outra idea que quisimos respostar con datos, outra idea negativa de que parece que a fala de xustiza social, do Estado social e de dereito, da implicación das administracións públicas, pois mellor que cada un nos busquemos a vida, que non as impostos, parte dese discurso do odio, pois ben, co cal quisemos pararnos tamén, parar este dato de que se non existiran, o indicador de abaixo pon 19,4 é a tasa de pobreza en Galicia, vale? 19,4. Se non existira ningún tipo de prestación pública en Galicia, incluído pensións de calquera tipo, estaríamos falando non dunha tasa de pobreza do 19,4, sino de 46,6% da poboación estaría en situación de pobreza, 735.000 personas máis. Se non temos en conta as pensións, é dicir, só temos en conta aquelas prestacións sociais de todo tipo, a risco, IMVs, PNCs, é dicir, calquera que se lles ocurra, se non existiran, e aí temos un labor tanto do Estado central, pero da comunidade autónoma, pois estaríamos falando en vez do 19,4 do 25%. Pois prácticamente 675.000 personas, 152.000 personas máis estarían na pobreza. Creo que é un indicador e que quisemos poñelo para resaltar a importancia do que ten e o que suporía, para que sirve o Estado social e de dereito, para que sirven as políticas sociais, as de emprego, as de vivenda, para isto, para que non estea en tal. E tamén vemos neste gráfico, que o poden estudiar no informe, vemos tamén como desde cando está no máis alto, cando vemos que o 52,8, é cando no pico da resposta post-pandemia, na que houve un exemplo de implicación da Administración Central, da Xunta de Galicia, de algúns, de bastantes concellos e desde logo das entidades do terceiro sector, cando houve ese maior orzamentos, compromiso político, vemos que aumentou a pobreza de 52,8. E vemos como nos últimos anos ese empuse
ese impulso político pues está disminuindo. E por último, o ano pasado, cando presentamos o informe, abrimos un capítulo novo sobre a emerxencia vivenda, é dicir, levamos outra cousa non, pero levamos 8 anos anda brasa coa emerxencia vivenda, porque era algo que comprobamos nas entidades día a día que é, pero non conseguíamos colocalo na senda política. Outra cousa non, pero outra na senda política, por lo menos non hai día no que agora non se fala hasta utilizando palabras como emerxencia, vivenda, é dicir, está. Outra cousa é o compromiso que decía a presidenta. Con lo cal, non me paro, teñen un estudio detallado no informe sobre os últimos indicadores, pero que os presentaremos especificamente no 8 de novembro. Bueno, si me paro únicamente, o único que nos sorprende moito e para mal é este indicador. É dicir, o aumento de persoas que non poden permitirse manter a vivenda a unha temperatura aceitada, que aumentou en Galicia, sorprendentemente, pois casi 2 puntos. O tema de pobreza enerxética é algo que nos sorprendeu, é dicir, este dato que temos pendente confirmarlo, analizarlo, pero que realmente requeriría unha resposta oficial. Con lo cual, bueno, pues hasta aquí a presentación así en breve. No informe hai moita máis información e detallada con datos tamén a nivel estatal, pero que intentamos transferir a Galicia, o detalle, pues, bueno, teñen toda a información que precisen. Así que nada, e devolvo a palabra á presidenta para que ahora xa fale de perspectivas de futuro. Gracias. Bueno, graciñas, Xosé, polo análise tan completo. Como trasladaba Xosé e como falábamos na presentación do informe do ano pasado, pois falábamos de datos positivos o pasado ano, pero xa vaticinábamos un futuro un tanto complexo. Esos nuboeiros, que é unha palabra complexa, dos que falaba Xosé. Este ano, que moitos dos indicadores se empeoran en toda España, pero algo máis en Galicia, creo que a nos obriga a transmitir preocupación, pero en ningún caso desánimo ou derrotismo. Algúns indicadores, como tamén se trasladaban, o acceso ao emprego, a diminución das desigualdade ou a relativa ralentización da pobreza severa, nos permite albergar algún optimismo, eso sempre que vayan acompañados de vontade política e compromiso orzamentario. Vimos de demostrar como o esforzo orzamentario político se reduce notablemente nos últimos exercicios. En o 2021 permitiu reducir a pobreza en 10,4 puntos, no 2023 só reduciu 5,6, case a metade. Un menor esforzo que xa non só prexudica as persoas en pobreza, senón que está chegando tamén a outras moitas máis. Como mínimo, 122.000, comentaba antes, que creo que o dato numérico é bastante máis impactante, 122.000 que non estando en pobreza viron aumentada a súa vulnerabilidade. Creemos que non existe razón económica, senón decisións políticas, para non aumentar os orzamentos autonómicos e municipais adicados a implementar medidas urxentes de emerxencia por acceso a produtos básicos como un primeiro paso para garantir os dereitos. O dereito, nunca obriga, de acceso a procesos integrais, áxiles e estables de acompañamento para facilitar o acceso á risga, o ingreso mínimo vital, a vivenda ou o emprego. Creemos que non é admisible, tras tanto tempo, seguindo sen cumprir a implementación urxente do Plan de Apoio ás Familias Monomarentais. Trasladaba Xosé que hoxe en día temos que seguir dicindo que ter un fillo ou unha filla implica, é un factor determinante para que realmente esas familias estén en situación de pobreza. Isto quere dicir tamén que estamos levando a que moitos nenos e moitas nenas e adolescentes sigan a vivir nesa realidade que non debería. Reitero o que decíamos, algo que decía xa tamén o ano pasado, e coido que no tempo que este como presidenta vou nos seguir trasladando. A responsabilidade na loita contra a pobreza e a exclusión social é unha responsabilidade compartida de todos os departamentos da Xunta de Galicia e dos concellos. A Consellería de Política Social e os departamentos municipais de servicios sociais poden facer políticas, poden aplicalas, pero non poden facer maxia, asumindo competencias que non lles corresponden. A maior coordinación e implicación entre as consellerías, como as de emprego ou de vivenda, son unha esperanzadora nova neste senso, pero tamén é como con outras, como pode ser Facenda, Economía, Sanidade, Educación ou Industria.
Permítanme dous exemplos. Falábamos, Xosé Meiseu fai pouco, non, de que vimos de comprobar no último ano o aumento da tasa de pobreza enerxética en case 2 puntos. Non debería a nova empresa pública comercializadora de enerxía ter entre os seus obxectivos o apoio específico a fogares vulnerables, perceptores de risco ou ingreso mínimo vital, vivendas sociais ou acceso a abono social térmico reducindo a elevada burocracia actual? Unha pregunta que vou deixar no aire. Vimos de ver tamén a reducción notable da tasa de desigualdade. Por que non seguir avanzando neste camiño asegurando as reduccións de impostos, esas reduccións de impostos non van para rentas altas ou grandes patrimonios, sino para fortalecer as políticas de acceso a ingresos mínimos ou a vivenda digna e accesible? É imprescindible avanzar na coordinación entre administracións públicas e dentro das mesmas. Poucas actitudes nos parecen máis deplorables, en certo senso, quizáis incluso podríamos dicir que ridículas, que algunhas que estamos a ver de xeito bastante constante, non? Cando realmente trasladamos a responsabilidade entre uns e outros grupos políticos sen asumir realmente un compromiso que debería ser compartido. Neste senso, apoiamos a Xunta de Galicia na reclamación da transferencia urxente do ingreso mínimo vital e a súa homoxenización coa Risga, pero é verdade que mentras este proceso e este diálogo chega a un bo porto, as persoas en pobreza e exclusión non poden seguir agardando a mellora da lei de inclusión ou a necesaria simplificación burocrática do acceso ao ingreso mínimo vital. As 42.000 familias monomarentais galegas non poden seguir agardando por medidas de apoio coa excusa da parálise do goberno central na súa definición. Este ano temos unha razón importante para o optimismo, decía ao principio, tras anos de incidencia, decía Xosé, 8 anos, non, falando da situación de emerxencia de vivenda, defendendo unha vivenda digna, axeitada e accesible. Creemos que é innegable que por fin conseguimos que este dentro da xenda política e das actuacións que se están empezando a implementar. É verdade que todas as medidas en materia de vivenda son complexas nun curto prazo, pero agardamos que este sexa o camiño que nos permita que teña un impacto cada vez máis positivo para que as persoas máis vulnerables podan contar cun fogar e cun fogar digno. Quero resaltar, casi xa para rematar, o imprescindible papel das entidades do terceiro sector de acción social de Galicia. Coido que cada unha de nós que estamos aquí, que traballamos nesas entidades, somos conscientes do difícil que teñen sido estes últimos anos, estas últimas etapas. Temos un claro obxectivo que é a defensa dos dereitos das persoas, pero tamén é verdade que fixemos un grande esforzo de adaptación a todas estas crises e situacións de cada vez de máis notable impacto. Somos un apoio, un traballo coordinado coas administracións, cos servicios sociais. Creo que non estamos aquí para vir a rivalizar, sino para vir a complementar e apoiarnos. Seguimos reclamando que se recoñeza o noso papel como organizadoras creadoras de valor económico e social e emprego. Somos organizacións sen ánimo de lucro, pero cunha complexidade na xestión, na organización e na calidade superior en moitos casos a moitas empresas. E na maioría dos casos, cunha endémica dificultade de financiamento, inseguridade xurídica e existencias burocráticas absurdas que limitan a eficacia do traballo que vimos desenvolvendo e que impacta directamente na poboación máis vulnerable. Promulgar a lei do terceiro sector e diálogo civil é seguir avanzando en ferramentas como o concerto social que garante o financiamento a medio e longo prazo en base ao cumprimento de obxectivos e non tanto a burocratización extrema, seguen a ser prioritarios. Dende a rede que presido e que se honra en defender como causa común a procura do moito que nos une e o pouco que nos separa, as deceas de organizacións que a integran, non admitiremos nunca os falsos discursos que buscan opoñer os dereitos das persoas maiores coas persoas mozas. Non admitiremos que se tente alarmar cunha presunta crise migratoria, que realmente ten un enfoque moi positivo se o queremos ver como unha oportunidade para garantir o relevo xeneracional, a recuperación de talento e a ocupación en moitos postos de traballo que están sin cubrir. Hai esperanza e Galicia, porque Galicia é a única comunidade autónoma na que o seu Parlamento, a práctica totalidade dos concellos, non hai presenza de ningún partido que defenda e promova a violencia, o odio ou a xenofobia. No ano 2020, os partidos políticos que hoxe estades aquí, presentes, honráronnos e nos siguen a honrar, cando aprobaron por unanimidade unha declaración institucional que segue a ser imprescindible. As persoas non son culpables da súa pobreza. Non o son as nenas, nin os nenos, nin as súas pais, nin as súas nais. Ninguén é culpable do seu sufrimento, ningunha persoa é inútil. Grazas a todas e todos por defendelo e demostralo día a día. E grazas, Valedora, de novo, por demostrarnos unha vez máis que podemos contar co apoio desta institución no noso traballo. Boa mañá.
ahora para os medios, o que vos mandedes, se queredes facer algunha pregunta en público sin problema ningún, e se queredes despois acabar, mentre tal, facela máis en privado algunha entrevista, vos mandades. Así que aí a vosa disposición. Sí, eu quería preguntar, vale, gracias. Falabades antes de que o camiño, digamos, para mellorar estes datos é unha boa partida orzamentaria, non? Non sei cal é a vosa petición concreta neste sentido, xa que hoxe precisamente se aproban os orzamentos. Partida concreta, bueno, son as medidas que utilizamos. Hai unha que facemos de aumentar o eventos ingresos e, por tanto, as medidas de fiscais e medidas que realmente que permiten e, por tanto, non beneficien a personas con máis ingresos. E despois o dato, é dicir, un xa o temos conseguido, é dicir, o aumento de orzamentos na Consellería de Vivenda. Bueno, primeiro a súa creación, que era tamén unha reclamación nosa, pero era que fora acompañada, como mínimo, dun compromiso de aumento notable orzamentario. Bueno, ahora hai que ver si se gasta, se non se gasta, si os fondos europeos, si os fondos estatais, bueno, todo un debate, pero isto, si queremos que é algo que xa aumentan, si vai acompañado tamén de fondos para reforzar a plantilla e os equipos do Instituto Galego de Vivenda Sólida da Consellería. E en emprego, bueno, si temos calculado sobre todo para anunciar medidas de acompañamento de programas exitosos que funcionaran, programas integrais, si creo que temos algunha partida tamén comprometida, pendiente de velo, non temos o proxecto de orzamentos, pendiente de velo que queda plasmado, pero se demostrou que o éxito do empleo se fai con políticas de acompañamento estables, con lo cual, cando é así, cando facemos as entidades, bueno, os resultados están aí, e gran parte das entidades que o fixeron posible están aquí. E en política social, pois o dixemos, valoramos moito que se continuara a carrisga nos anos da aplicación do ingreso mínimo vital, é dicir, porque son conceptos diferentes, e que non se seguira a estela de outras comunidades, bueno, na que parece que a porofobia é a norma política. Non, aquí se seguiu apostando con fondos propios da Consellería, vemos que hai unha reducción nos últimos anos, polo tanto, a nosa reclamación á Consellería de Facenda, isto é importante decilo, é non só non reducir, sino aumentar os fondos para a risga, que sea complementaria co ingreso mínimo vital, e ir acompañando de outras medidas para a emerxencia. Eso agardamos vendo reflectido nos orzamentos como mínimo esas medidas. Sí, perdona, sí. Antes dicíades que un dos datos que invita ao optimismo, certo optimismo, que bueno, que o relativo á baixa intensidade de traballo no fogar, non? Que digamos que as horas de traballo que aumentan. Pero non sei se iso tamén ten o seu lado negativo, porque confirma que, aínda que teñas traballo, iso non impide que sexas pobre. Porque cando os datos nos dan a razón cos argumentos, pues quedas moi sosegado e moi tranquilo. É dicir, esta é unha teima que levamos dende hai anos, é dicir, ese discurso político que di que a mellor política social é o emprego, que non nos cansamos de escoitalo, pois depende. É dicir, isto demostra que o emprego, para aquelas persoas que poden traballar, porque casi unha de cada 3 persoas en situación de pobreza e exclusión social non poden traballar, por lo tanto non ten sentido criminalizalas, nin facer obligalas a formación para emprego, non poden traballar. Dos que poden traballar, hai un tercio, máis que non, que están buscando emprego, por lo tanto, si podemos apoiarla, pero que hai outro tercio que, aínda traballando, os seus ingresos non lle permiten salir da pobreza. É o que se chama pobreza laboral. Se pode ver do xeito desto do 32%, se non me equivoco, de persoas en pobreza que están traballando, ou ao revés. Este ano baixou o dato, é dicir, creo que foi o 14% das persoas que están traballando están en pobreza. Baixou o dato, digo, porque o ano pasado, se me acordo, estaba no 15,2%. Bueno, pero certo que isto demostra, Nerea me mira mal, si acaso despois te damos o dato exacto para que o teñas sin dar, pero máis ou menos si disminuiu algo e estamos nestas cifras. Entón, si demostra, bueno,
pois con datos que non chega o emprego. O emprego ten que ser de calidade e ten que ser dunha serie de condicións do emprego digno, senón non chega. E hai que complementalo con políticas de vivenda, con políticas de ingresos mínimos ou con políticas. Ao fin e ao cabo, algo do que estamos falando é que o que son o poder acceder a unha vivenda supón un notable esforzo dentro das economías de todas as persoas. Entonces, se estamos aí nuns límites xa delicados e ainda por enriba o esforzo que se ten que facer para poder soster un alugueiro e cada vez debería ser un 30%, nunca máis dun 30%, e sabemos todos, creo que os que estamos aquí, que hoxe en día eso xa non é viable para poder ter un alugueiro, pois ao final tamén é outro das causas que xenera que as persoas se vexen nunha situación máis vulnerable. De igual xeito, o feito de manter as vivendas a unha temperatura xeitada, nas cales, de novo, supón un sobreesforzo, ao final, todo isto está moi interrelacionado. Isto te damos o dato que non o citei, pero que sale o 22% das persoas en pobreza dedican máis do 40% da súa renda a gastos de vivenda en Galicia. Máis do 40%, é dicir, o ideal o recomendable é o 30%, estamos falando de que o 22% destina máis do 40% a vivenda. Isto ao final, por moito emprego que se teña, e o dito de antes, o vemos moitas profesionais das nosas entidades, o vemos diariamente, é dicir, con titulacións básicas de FP con salarios grupo 3, es que a vivenda dificulta notablemente, sorte que poden vir moitas veces por transporte gratuito e dental, con eso algo se soluciona para evitar de seguir mantendo na súa vivenda de origen poder desplazarse en tren ou autobús, pero senón claro, intentar encher tamén nesos procesos de emancipación, isto sobre todo tamén en poboación máis nova, que está buscando esa parte e é moi complexo, que non tes unha serie de apoios en vez de política. Mais?